Ola a todos, a todas. A continuación deixo-vos unha serie de exercicios para que podades facer na casa durante este confinamento. Os dedos serán na parede, vale? Non necesitades nada de material, simplemente unha parede. Empezo con un breve calentamiento, pois alargadelo durante 2-3 minutiños, despois pasamos á parte principal. Xa sabedes, 20 repeticións de cada exercicio, rematar todo, descansamos un minutiño e volvemos a repetir todo 3 veces. Vamos a un lado e outro co cuello. Miradas, moi despaciño, vale? Giros, amodiño, hacia o outro lado, hombros arriba e abaixo, os pegamos e os separamos das orellas, hacia atrás, hacia adiante, busca a cintura, giros, ao outro lado, pernas ben xuntiñas, vamos cas rodillas, flexiono e estendo, aí, moi ben. Pasamos aos tobillos, punta do pé dereito apoiada e giramos. Cambio, moi ben, vale, vos aguantades aí 15-20 segundiños con cada articulación. Empezaríamos xa, vale? Vamos a ir a parede, as dúas mans apoiadas e vamos a facer 10 golpeos con cada perna, vale? Atrás moi cortiños, 10 con unha e 10 despois coa outra. A continuación pasamos igual, seguimos na mesma posición, pero e patada lateral, abro, vale, cortiños aí, abro un pouco e golpeo cortiño, 10 con cada perna, cambio, e siguiente, seguimos aí, igual lateral, pero un pouquiño máis amplio, vale, abrimos un pouquiño máis, outras 10 con cada perna, perfecto, pasamos de lado, vale, apoiamos unha man na parede, subimos un pouquiño a rodilla, e desde aí aperturas, hacia fora, vale, 10 con cada perna, aí, aí, cambiaríamos, vale, e continuamos, seguimos de lado, man apoiada, vale, altura do ombro, ni máis arriba, ni máis abaixo, aí na mesma línea, e simplemente flexiono un pouquinho o codo, e volvo a estender, flexiono, e estendo, flexiono, e estendo, moi ben, 10 con cada brazo, como sempre, logo pasamos apoio de dúas mans, vamos a facer unha flexión cas mans separadas, baixo, subo, palmada, e unha flexión cas mans xuntiñas, e volvo, palmada, mans separadas, palmada, mans xuntiñas. Estamos acabando, vale? Vamos co seguinte ejercicio, apoio as dúas mans na parede, a altura dos ombros, e desde aquí vou facer un apoio de antebrazos, e volvo a estender, vale? As mans ben colocadas a altura dos ombros, flexiono antebrazos, e estendo 10 con apoios de mans, 10 con apoios de antebrazos. E vamos con un último. Aquí apoiamos a parede, de espalda ben dereitiña, adiante un pouquinho as pernas, pés separados ao ancho das caderas, pernas a 90 grados, estendo brazos e aquí giro hacia dentro, 10 veces e 10 veces hacia fora. Perfecto, aí estaría todo, vale? Unha vez rematemos, descansamos un pouquiño, e volvemos a repetilo todo, recordade, 20 repeticións de cada exercicio. E pasaríamos a facer uns estiramentos, igual que no calentamiento. Marco os exercicios e vos alargades durante 15-20 segundiños, vale? Empezamos por arriba, man dereita, orella esquerda, flexiono, aguanto, cambiaríamos ao outro lado, moi ben, as dúas mans por detrás da cabeza, codos xuntiños, espalda dereita, mirada hacia baixo, miro a frente, separo un pouquiño o brazo, estiro deles hacia atrás, saco o peito, moi ben, baixo brazos, entrelazamos as mans, empujamos cuarta hacia o suelo, espalda dereitiña, alejo ombros das orellas, e desde aí vou arriba, alárgome todo o que poda. Perfecto, despaciño baixo brazos, amodiño, baixo, separo as pernas, vamos cas dúas mans ao medio, despacio, pouquinho a pouco baixo, aí aguanto, a un lado e ao outro. Recordade, vale, 15-20 segundiños, aguantamos os estiramentos, subimos, xunto pernas, vamos agora ca perna dereita adiante, flexionada, e levanto o brazo contrario, aí aguanto, e cambiaríamos de perna, vale, aí ca outra perna, flexiono, brazo contrario, baixo, xunto pernas, un último, aproveitamos a parede, apoio a punta do pé, acerco o resto do corpo ben dereitiño,
a perna que queda atrás, cerquiña da perna de apoio, e aí aguantamos igual 15-20 segundiños e cambiaríamos un último de relajación, solto abaixo, estido a facer 3 veces, vale? Collo moito aire, estiro os brazos arriba, alárgome todo o que poda e moi pouquinho a pouco solto todo o aire, me deixo ir abaixo, me relajo. Por hoxe e hasta pronto, moitas gracias. Benvidas a todas e a todos a Ribeira Móvete. Son Suso Campaña, monitor do Complexo Deportivo da Feiteira. A clase que imos a realizar hoxe vai ser de tono. A forma de traballo é a seguinte: eliximos un nivel. Realizamos as series, repeticións e recuperación en función do nivel que escolléramos. Comezamos co primeiro exercicio e así un tras de outro. O material que imos a necesitar para a clase de tono vai ser o seguinte: unha toalla, botellas de auga, un taburete, unha goma elástica que a teña e un reloxo para o tempo de recuperación. Unha parte importante da sesión é unha boa activación, a cal lle daremos mobilidade ás articulacións e subiremos a temperatura dos músculos para a posterior clase. Como estás vendo en pantalla os exercicios, realizamos 20 repeticións de cada un, con movimentos moi amplios. Ao finalizar os exercicios e as súas repeticións, camiñaremos pola casa 2 minutos. Unha vez que temos escollido o nivel, temos que fixarnos tanto nas series que nos toca traballar, mais nas repeticións que vamos a facer. O tempo de recuperación entre series é de 1 minuto e entre exercicio 2. Os exercicios que imos a realizar na clase de tono son os seguintes que estás vendo en pantalla. Tamén recorda que se temos molestia en algún exercicio, non o realizamos ou o modificamos na medida do posible. Abrimos as pernas ao ancho dos ombros, mantemos a espalda recta, core activado, os codos pegados aos costados, o máximo posible. Levamos as botellas, o elástico ou a garrafa hacia os ombros, nun movimento lento, non hai presa. Espalda recta, core activado. Realizamos unha flexión de codos e volvemos lentamente á posición inicial, levando o peso por detrás da nosa cabeza. Apoiamos a palma das mans no chan, os brazos abertos á altura dos ombros, as rodillas flexionadas ou estiradas, dependendo como vayamos a realizar o exercicio. Flexionamos os codos ata tocar co peito no chan e subimos lentamente. Tumbados no chan, cas rodillas flexionadas, espalda apoiada por completo, realizamos un movimento de extensión de brazos e volvemos lentamente á posición inicial. Mantemos a espalda recta. Apoiamos un pé na banqueta, ca rodilla flexionada. Cun impulso subimos. Traballamos primeiro unha perna e logo outra. Se é necesario, engadímoslle o peso. Abrimos os pés ao ancho dos ombros. As puntas dos pés miran hacia o exterior. Flexionamos as rodillas e baixamos o glúteo. A espalda sempre recta. Se é necesario, engádelle peso. Abrimos as pernas á altura das cadeiras, as rodillas semiflexionadas. Colocamos a silla, espalda recta, levamos o glúteo hacia a silla. Unha vez que notemos o contacto, erguémonos. Se é necesario, engádelle peso.
Separamos os pés ao ancho das cadeiras. As rodillas, lixeiramente semiflexionadas. Baixa o peso levando o glúteo hacia atrás. A espalda ten que manterse recta, non pode moverse. E realizamos un movimento de cadeira. Moi bo traballo! Xa rematamos a clase de tono. Bebe auga, seca sudor. Recorda estirar. Como ves na pantalla, realiza 2 series de 15 segundos por exercicio. E recorda, queda na casa.